Entón, vamos a presentar, inda que a maioría da xente xa coñecedes, vamos a presentar quen son os que están aquí sentados. En primeiro lugar está Manolo Rodríguez Calviño, Manolo de Calviño, que é membro da nosa asociación de Tamparrantán, e ademais deso, pois é profesor aquí na asociación de baile e pandeireta. É tamén traballador do Departamento de Arqueoloxía da Consellería de Cultura, non? Me parece que o dixen ben. Eu vou poñer outro título que é o de buscador de tesouros. Tesouros que temos na nosa casa, a veces, na barra das patacas, como pode ser unha espadela, ou pode ser unha canción que sabe alguén, ou pode ser un baile, ou pode ser un tear, que resulta que agora está no Museo do Pobo Galego, nunha sala de exposición, non? Ou pode ser unha peza de vestiario, é dicir, que ten todos esos títulos, polo menos. Para mí, a continuación, está Amalia Fernández, se iba a decir Rodríguez, que é licenciada en Filoloxía, docente, veciña de Ramiráns, nesta parroquia, e ademais de Celá. A continuación está David Zotero, tamén docente, escritor, dinamizador cultural, avó, supoño que moitos títulos máis. E, finalmente, a persona que é a protagonista hoxe, que é Clara, é autora deste libro, que tuvo a ben de vir presentar aquí, e que, ademais, nós encantados porque fala de nós, fala dos nosos lugares, das nosas parroquias. E nada máis, pois agora toca vos o turno a vos. Bueno, creo que me toca empezar a mí, aquí, de teloneiro de Clara, de alguén que escribiu un libro sobre toponimia, e toca empezar a mí cando, bueno, os meus coñecementos sobre toponimia son un pouquiño limitados. Pero, bueno, é unha honra, en todo caso, poder falar previamente, non? Eu vos quería falar simplemente un pouquiño, e deste entorno, da toponimia e daqueles elementos relacionados co patrimonio cultural. Como sabedes todos, a toponimia, a verdade, que é un claro reflexo da coñecemento do territorio a pé de campo, non? A xente poñía os nomes por algunha razón e porque o coñecían todos os curruchos de cada parcela, de cada cerrado, conocían o detalle, non? E moito máis cando había elementos extraños, como orografía, ou cando había elementos como xacementos arqueolóxicos, por exemplo, non? Que a xente chamaba a atención porque, ao fin e ao cabo, eran elementos extraños que se sabía que non apareceran aí de calquera maneira e que estaban feitos por alguén. Non se sabía moi ben en que momento, nin en que contexto, pero efectivamente se sabía que eran cousas extrañas, non? Mais alá de os muiños, as capelas, as iglesias e todos aqueles elementos do patrimonio arquitectónico, do patrimonio etnográfico, as torres, moitas referencias á torre, por exemplo, é outra delas. Algúnas delas perviven na actualidade, son o reflexo de un elemento que está aí, os muiños, en moitos casos siguen existindo, co cal é un referente, os lugares da igrexa, por exemplo, pero hai algúns, por exemplo, e para poñer algún caso desta zona, como a Torre, en Santa Cristina hai 3 lugares que teñen a referencia a Torre, a Torre do Vilar, a Torre Vedra, e, sen embargo, en ninguna delas, en ninguna deses lugares existe unha torre como tal. Evidentemente existeu en algún momento un elemento antigo que estaba aí, unha torre vixía ou algún tipo de elemento así, pero non existe a día de hoxe. Pasa o mesmo cos xacementos arqueolóxicos, que vos decía antes. É posiblemente un dos elementos que máis chama a atención na toponimia, as referencias aos castros ou as mamos. Seguro que todos coñecedes exemplos de a era dos castros, a era dos mouros, a chan do castro, a roda do castro, o castro, ou temos incluso, e que todos, ademais, como son xacementos moi visibles na topografía e no entorno, a maioría existen a día de hoxe. Temos en Bea un caso moi peculiar entre as aldeas de Vixín e de Sandelle, en San Xulián, na que hai un total de 9 topónimos relativos a Castro, Castriño, Castro da Riba, Castro da Baixo, Castro do Medio, o Castro, e, sin embargo, non existe Castro. A cuestión é que ese Castro a día de hoxe non foi detectado, só uns pequenos indicios, posiblemente sepultados e moi alterados
pola parcelaria de principios dos anos 70, que en Baloira se fai entre finales dos 60 e os primeiros anos dos 70, non? E quedan algún pequeno resto, pero a día de hoxe nada claro, non? E, sin embargo, temos un montón de topónimos diferentes en ese punto que fan referencia a un xacemento arqueolóxico que debeu existir no seu momento. Sería extraño, non? Que non fose así. De feito, en arqueoloxía, a toponimia se utiliza normalmente a nivel profesional, é dicir, en traballo de campo, para cando se fan prospeccións de campo, para intentar detectar xacementos que a veces son invisibles en superficie, porque os topónimos normalmente, como decía, non sempre o xacemento se conserva, a veces se conserva máis o propio topónimo que o propio xacemento, que a veces sufren bastante máis que os propios topónimos, que se destruyen ou desaparecen. Outros topónimos, por exemplo, referentes a elementos arqueolóxicos son as moumiñas, as medorras, o Monte da Medorra, por exemplo, que é un topónimo moi habitual, a moumiña, a mouriña. En Baloira, por exemplo, hai, seguro que conoces todos ese punto, entre donde está o polígono industrial, donde remata a parroquia de Toedo e empeza a parroquia de Baloira, e hai un topónimo que se chama Monte das Moumiñas. Efectivamente, hai catalogadas 2 mamas desaparecidas en ese entorno, é bastante habitual. Antes facía mención, para completar con os elementos, os petroglifos, por exemplo, outro dos elementos que chama a atención a calquera desde antigo. De aí que aparece un montón de nomes como Laxe das Rodas, Pena Escrita ou Laxe dos Cabalos, que fai sempre referencia aos motivos que aparecen. Non se sabe moi ben que nos fixo, os mouros, posiblemente. Unha das contestacións máis habituais que o noso pobo dou a ese fenómeno inexplicable que vos decía antes. Existen unha serie de xacementos que foron construídos por alguén, pero non se sabe moi ben en que momento, nin por qué, nin por que pobo. Entón, un elemento moi referente foi sempre os mouros, explicar, de feito, para os castros se fala en moitos casos a da Eira dos Mouros, por exemplo, en San Bartolomeu, se conoce como, ten varios nombres, a Caíña, o Castro, pero hai un dos nomes que é Eira dos Mouros. É un pouco asociar ese espacio totalmente chan do recinto interior do Castro aos seus constructores, os mouros evidentemente non teñen nada que ver cos constructores dese castro, pero, sin embargo, foi a maneira que tuvo a nosa xente de explicar ese fenómeno. Pasa o mesmo co caso das mamos, que hai moitas lendas. No caso da Estrada eu non coñezo ningún caso, pero hai algunhas mamoas en outras partes de Galicia que se fala que unha moura levou as pedras da mamoa hasta o sitio na cabeza. Normalmente os mouros e as mouras, sobre todo, se atribúe a nivel popular uns superpoderes, eran como unhas supermulleres que eran capaces de ir ca pedra dun dolmen na cabeza, imaginadvos a pedra do dolmen de Don Bate na cabeza, e esa moura fiando ou peiteando o cabelo. Hai moitas lendas de Galicia asociadas, de aí que moitas veces se fale do campo dos mouros, relacionado con ese tema. Relacionado tamén cos mouros, hai unha lenda, e xa para concluir, dar paso aos seguintes, en San Bartolomeu, realmente en esta zona non se conoce como San Bartolomeu, senón que se conoce como San Bartolomeu, e que me corrixa toda a xente que vive aquí, realmente é conocido como San Bartolomeu. Hai varias lendas relacionadas co propio Castro, a parte dos topónimos, entre o Castro e a Capela, que evidentemente non teñen nada que ver un co outro, nunca o tuveron, pero se fala de que se hai túneles entre o altar da Capela e o Castro, que se os mouros se foron que a construíron, e hai unha lenda moi bonita que non ten nada que ver coa construcción e cos habitantes do propio Castro, que fala de que nun momento no que chegaron os mouros a un veciño, se deu por tocar a campana de San Bartolomeu, para avisar o resto dos veciños para que se escapasen e non lles pasase nada. Entón, resulta que o prenderon e lle preguntaron que por que tocara, que se había orden de que non tocase, por que por tocar. Entón, é que lle dixo que Manuel Tinlán, Manuel toca a campana, daqui non ter, Manuel Correa Manuel. Que era realmente que se fixo o tolo e, un pouco para zafar. Realmente, esa historia está contrastada históricamente, posiblemente non sería Manuel Correa, pero está relacionada coa entrada dos franceses desde Pontevedra, cara a Compostela, que van saqueando todas as casas rectorais e as parroquias e varios fusilamentos na aldea da Iglesia. En concreto, creo que é no Río de Ayer, non, Celestino, creo que é no Bosorre. Efectivamente, se fusilaron a varios veciños que, deron a orde.
Efectivamente, sí, pero, bueno, o cura foi un dos que parece ser que o que tocou a campana para alarmar os veciños foi o cura, pero os que decían, o que din os veciños é que eran os mouros os que chegaban, entonces a xente pois escapou. E aí a presencia esta dos mouros na nosa toponimia. E eu creo que hasta aquí, dolle paso a Amalia. Ben, a miña intervención vai ser un poquinho máis distendida, non tan erudita como a de Manolo. A ver, boas tardes, antes de nada, a todas e a todos. Eu penso que todos máis ou menos sabedes quen son. Eu hai 20 anos, case 20 anos que vin vivir para esta parroquia. Eu non nacín aquí, pero hai un dito que seguramente todos coñecedes, que é que a vaquiña non é de onde nace, senón de onde pace. Ben, despois de 20 anos, a min cando me preguntan de onde son, pois, obviamente, non me queda outra que contestar de Bea, obviamente, despois de 20 anos. E entón, a min hoxe propúxoseme falar aquí sobre algo que tivera que ver coa toponimia desta zona. Entón, ocorreuseme contarvos unha anécdota persoal, é que eu, cando vin para aquí, vivir para aquí hai, pois, aproximadamente 20 anos, non é que me sorprendera moito, pero si me chamaba a atención observar que todas as parroquias desta zona pois estaban en castelán, os letreiros, os indicadores estaban en castelán. Non era Santo André, era San Andrés, non era San Xurxo, era San Jorge, non era San Xiao, era San Julián. E, claro, inocente de min eu dicía, despois de case 20 anos que levaba feita a Lei de Normalización Lingüística desde 1983, na que se recolle, non sei se sabedes, que todos os nomes da toponimia de Galicia deben estar en galego, eu dicía, caramba, que desidia hai aínda a estas alturas, porque os nomes seguen estando en castelán, non? Pois ben, conto vos eu dali a 2 anos aproximadamente de estar aquí, chamaronme de Política Lingüística, se estaba interesada en dar un curso de iniciación, que se chamaban daquela, de iniciación ao galego, na Estrada. Eran iniciación e perfeccionamento, que os equivale aos celgas 3 e 4. E, obviamente, si estaba interesada. Entón, fundar aquel curso e nunha das clases que naquel día tocaba falar de toponimia, pois comentamos, entre outras cousas, detalles que estaban a acontecer por aquela época. Todos recordaredes o caso de Paco Vázquez, alcalde da Coruña, empecinado en que fose o topónimo La Coruña e non a Coruña. E comentando este tipo de cousas, a miña sorpresa foi que tiña un alumno que era capataz da Deputación, era funcionario da Deputación de Pontevedra. A cargo del corría o mantemento do persoal que estaba ao seu mando, corría o mantemento desta estrada. É unha estrada que pertence á Deputación e, polo tanto, a cargo del estaba a decisión de poñer os indicadores nunha lingua noutra, que estiveran galeguizados ou non. E cal foi a miña sorpresa? Que este home estaba facendo un curso de iniciación ao galego. Obviamente, ele era galego falante, pero de toponimia pouco sabía. Non tiña nin idea, levaba toda a vida, era aquí de cerca, un home xa un pouco entrado en anos, non tiña nin idea, levaba toda a vida oindo que isto se chamaba San Andrés, San Julián, San Jorge, e non tiña nin idea que os topónimos tiñan a súa correspondente en galego e que deberían estar en galego. Ben, algo debeu calar naquel home porque ao pouco tempo, para a miña satisfacción, pois ali na entrada da Bragada puxose un cartel no que dicía Santo André de Bea. Dixen, caramba, algo fixo. Claro, eu non sei se a día de hoxe ese home segue traballando, se está, penso que non, pola idade, pero pouquiño a pouco, co tempo, iso foi cambiando. De feito, vemos letreiros xa que poñen San Xurxo, San Xiao, pero eu, claro, aquilo deume moito que pensar. Eu dicía, claro, ao mellor inocentemente, que debería haber unha supervisión, ou que debía haber unha supervisión detrás, pero se había sería por se o trazado estaba ben, se o firme estaba ben, se ao mellor os cables da luz non invadían a estrada, porque sobre toponimia obviamente non había ningunha supervisión.
estaba claro que non había ninguna supervisión. Entón, claro, eu pensaba que había un desleixo total por parte da administración, por parte dos nosos políticos en que iso cambiara. E hoxe en día eu penso que a situación pouco leva cambiado, porque de feito eu fagovos unha pregunta a vos hoxe aquí: onde estamos? Onde estades? Onde estamos todos? Pois eu diríavos que depende, porque se vimos de Pontevedra entramos en Santo André, pero é que se vimos de Santiago estamos en San Andrés. Non sei se vos fixades que hai un cartel na Bragada que pon Santo André, pero o que dá inicio a esta parroquia vindo de Santiago é San Andrés. Co cal, eu o único que quería aquí era facer un pouquiño unha chamadiña nas nosas conciencias. Penso que, vendo vos as caras, polo que vos coñezo, non hai moito que concienciar aquí. Penso que prácticamente todos estamos bastante concienciados, pero sobre todo vendo que hai xente nova, pois eu diría que todas aquelas aportacións que poidamos facer desde o noso día a día contribúen aquelas aportacións que poidamos facer con respecto á lingua, contribúen a que a situación mellore, que non sexamos desleixados con isto, que canto máis importancia lle deamos, canto máis dignifiquemos a nosa lingua, obviamente forzamos aos responsables a que tomen cartas no asunto e que tamén eles fagan o labor que lle corresponde, que de momento non están facendo. Sobre todo ás portas ao día que estamos hoxe, 5 de maio, temos aí as portas o día 17, que é o día da nosa lingua, o día das nosas letras. Se queremos seguir celebrando esta festividade que é nosa, tan nosa, só propia dos galegos, e que poidamos seguir festexando por moitos anos máis, debemos ser conscientes disto, debemos pelexar por dignificar a nosa lingua e por intentar esbotar todos aqueles castelanismos que están introducidos e que seguimos introducindo sen ningún tipo de prexuízo. Nada máis, doslle paso a David. Boa tarde a todas e todos. No nome da Asociación Cultural Vagalumes, moitas grazas por estardes aquí, grazas por esta asistencia. Grazas á Asociación Cultural Tamparrantán e aos demais colectivos destas veas ricazas en vida e motivacións culturais exemplares. Dicía don Ramón Otero Pedrallo que os galegos somos máis fillos da terra e do mar que do ceo. E por iso a nosa cultura, e así a nosa conciencia, foise facendo sobre todo con ollos e sentimentos labregos, con nomes de nós. Velei a fusión clarísima da cultura da terra coa cultura do espírito. E por iso mesmo o pensamento, o saber, foron quen tamén puxeron nomes, nomearon maravillosamente, e destas pregunto, indo ao pé da Amalia: quen somos nós para lle enmendar a plana aos que puxeron o nome de verdade? Acaso non é que os homes e mulleres da cultura e da política teñen o deber de interpretar e divulgar a nosa natureza, a nosa vida, o noso medio vivencial? Por iso, as nosas palabras, os nosos nomes, non se poden gastar en augas cegas de caprichos ou chulerías. Eu recordo o traballo, e algúns daqui tamén o poden testemunhar, o traballo, os anos, que simplemente para que se puxese a estrada en vez no canto de la estrada. Puxera, denotaba unha chulería, un empecinamento de decir, non por razóns de nada, senón por decir, bueno, pues, é así e así é. Non se poden transformar nin nomear de maneiras pouco convincentes
Pois non olvidemos que a cultura asentada, o nomear das cousas, iso, foi guardado primorosamente polos nosos labregos e mariñeiros, e outros quedáronse como moito na tona das cousas. Son as xentes do noso pobo quen saben escoitar os nomes, pero tamén quen saben dicir os nomes, pero por iso tamén sufriron, e están sufrindo en estados tráxicos, pois eles conservaron e conservan. Eles e elas teñen un concepto moi seu do mundo. Por iso hai que ter cuidado cos da cultura mecánica cidadán, di tamén don Ramón Otero Pedrallo. Por iso hai que cuidarse tamén dos falsos listos que deturpan os nosos nomes con xuizos de non se sabe, ou sí, que intencións malas e pouco consistentes os traen. Xa que é na tea do vivir de cada día onde se cosen todos os temas humanos. E así, do manancial de quen somos, deita a auga miudiña, fresca e pura, a que vai facendo regueiros para os ríos da nosa definición. Velei niso os nosos vivires, os nosos pensamentos, velei niso os nosos nomes, a toponimia, a nosa memoria, o noso futuro, a integridade do noso ser na nosa atmósfera, no noso estilo de vida, na nosa lingua como forza esencial, a que nos fai a florecer na cultura propia e a froitecer para vermos a árbore na semente. Dicía tamén don Ramón Otero Pedrallo que a historia compónse de feitos miudiños, feitos que se tecen e que se destecen no diario do vivir das xeracións. Velaí que así imos obrando, velaí que así facemos vida, velaí tamén a medida da nosa forza esencial que certifica a chegada de tempos que nos van determinando, tempos que enriquecen a nosa historia íntima. Por iso, hoxe aquí en Santo André, estamos de festa. Podemos dicilo a boca chea. Hoxe celebramos un dos feitos miudiños dos que falaba don Ramón Otero Pedrallo. Feito miudiño que fan historia. Feito miudiño que nos axuda a compoñernos. Ese libro. Un marco de ADN. Unha luz nova que nos pon á vida. Pois noméanos, explícanos, afírmanos. Unha luz nova de vagalume. E faino desde a nosa lingua para facer un algo máis certo ou aquel de mellor unha Galiza probe falando galego que unha Galiza rica usando outra lingua, pois a pobre en galego irá camiño de se ir facendo rica e a outra, a cada hora, abrazará máis pobreza e dai non pasará. Vela aquí xa no maio florido, como decía a compañeira, este maio florido das nosas letras, da nosa lingua, o libro de Clara, o libro Os nomes da estrada. Hoxe en especial os nomes das veas, como análise primoroso, análise de cabeza que conxuga en tempos perfectos co corazón, e así os nosos nomes de lugar, os topónimos. E niso, na rigorosidade, no sentido común, no pensar deste pobo, deamos a benvida ao libro e alegrémonos del. Valoremos o traballo de súa autora, Clara, como buscadora, investigadora dos nosos nomes de lugares e parroquias. Saiban que o traballo dos da Asociación Cultural Vagalumes leva nas funcións a normalizar a nosa cultura, poñela en valor e dar coñecemento. Axudar, pois, a normalizarnos como sermos galegas e como galegos. Entendemos que é un servizo responsable. E así hoxe, na idea de que a nosa lingua, con este libro da nosa presidenta, Clara Iglesias, vela aí unha mostra do noso facer.